4, 5, un par de mollos e moi bons días. Estas receitas sí que son as que vos digo eu de 4 ingredientes, que moitas veces a xente métese comigo, pero hoxe hai unha receita con pouca cousa e sabedora como ningún. Ademais, a min recórdame, lévame a miña aldea, as festas do pobo. Por qué? Porque sempre se facía esa tenreira guisada e ben guisada. E hoxe, ademais, trae un par de trucos que seguramente a Anuncia, a Maruja, a Manolo, a Hortensio, a ningún deles lle vou meter ninguna historia rara, pero é certo que a xuventude vai dicir, bueno, eu igual isto non sabía. Escoitade, moitas veces a xente de antes, a que cociñaba nesas cociñas de lume, sabía moito. E hoxe imos sacarlle algún truquiño que eu vou sacando tamén por ali. Así que moi bons días, benvidos aquí, benvidos ao noso programa O Está Chevou, sempre a túa casa, e empezamos a cociñar. Con que? Cun pouco de caldiño, neste caso de carne, vale? Xa de tenreira duns osos que chegaron ao forno, que despois xa sabes como facemos, un pouco de auga, desespumamos esas historias e para arriba. Temos por aquí un xarrete maravilloso. Para min, a carne por excelencia para guisar. Valería tapa da pá, agulla e tal, sí, pero isto para min do mellor. Temos unhas cenorias, temos allos, temos unhas patacas de gornición que son maravillosas para esta elaboración que imos facer, que ademais aquí hai un dos trucos para min importantísimos. Temos cebola, temos un pouco de manteca de cocho e temos tamén para aquí para mollar un pouco de viño tinto e un chisco de viño branco. Tenreira guisada e excelencia nas festas, Lidia, sinto moito. Moi bons días, pero isto é unha receita que está totalmente presente na nosa Galicia. Sí ou non? Sí, vamos días. Bons días, que tal, como estás? Moi ben. E cando ibas á aldea, cando estabas na aldea, cando facías esas festas, de calquer momento, cando comías non había unha tenreira guisada, é que é casi imposible non fallar. O menú típico, eu creo que a pescada rebozada e o guiso de tenreiras é como moi típico así nos menús así máis. Totalmente. Na miña aldea tamén había veces troitas, vale? Poñes as troitas. Puxes unha vez de moda tamén a vida. Escoite, que isto é maravilloso, porque isto é como recordar. Nas miñas aldeas, eu sempre falo das miñas aldeas porque, claro, miña non é ninguna. Hai que falar ben claro. Igual propietario. Hai que falar ben claro, non? Bueno, algún día se pudera. Pero a verdade é que miña nai vivía nunha parroquia que se chamaba Papucín, e meu pai en unha que se chamaba Sampaio. Vale, pero despois, algún dos meus tíos, sobre todo irmás da miña nai, foronse movendo tamén polos aledaños, está unha en galego, está outra por ali e tal. E daba igual, eu teña a sorte de que como teño 5 ou 6 aldeas de xente que anda aí, sempre iba a festa desa aldea e sempre había unha tenreiriña guisada de maravilla. Despois é verdad que os outros pratos algún cambiaba. Nalgún había esa pescada rebozada, noutros había... Mira, Papucín de fai unha tempada pa aquí sempre hai de primeiro unha especie de empanada, pero de bacon e queixo. Iso é unha gozada. Isto é moi pro, non? É moi pro, verdad? Xa non me parece da aldea. Pois aldea, porque ali hai sesión vermú, allí tiramos un pouquiño da palleta, damos un par de bailes e imos comer despois. E o primeiro que lle metes no bico é esa empanada. Esa empanada con esa graxiña do bacon, ese queixo fundidiño medio quente. Sí. Nunca probei empanada con bacon. Pois mellor que estás convidada, vale? Pues mira, faime un día unha A ver, empanada. Manuel, Amparo, convidámola a tal. Convidámola, veña. Pois estás convidada a tal. Vas flipar, porque a máis non en todos os sitios igual. E aquí, non sei se que tamén, o ambiente de festa, tamén pasa estas cousas, non? Que sempre estás como, todo sabe mellor o día da festa. Vale, mirad unha cousa, hai moitos trucos, poderíase facer con calquer parte pois da tenreira. Bueno, non todas as partes guisan igual, isto é unha realidade. Sí que é verdad que a cagulla valería, pero para min é un poquinho máis seca. A tapa da pá sí que é unha zona que me encanta para guisar. Poderíase facer enteira, préstase bastante máis para facer enteira que esta, porque esta, cando desosas o xarrete, xa queda con moitos como os músculos definidos. Mirade, por exemplo, do que estamos a falar, porque se empezamos a ver a carne, como se move, xa vamos vendo que aquí hai diferentes músculos, que está na perniña da vaca, vale? Ou da tenreira, neste caso. Entón, vamos intentar facer os cortes, pois, grandeciños, porque isto ten sempre un pouquichiño de merma, un pouco de historia, pero que teñan sentido. Se tivéramos isto, que tamén se pode facer con unha cousa que a xente fai, que é bridala, vale? E pódese tamén estofar, guisar, perfectamente enteira, valería. Eu de primeiro o que vou facer é isto, mirad. Vou coller, vale, esta historia por aquí,
E imos selar a carne como case sempre. Déxame coller tamén xa este trebello e así xa o temos listo. Un chisco de aceite, mirade. Porque o de selar, que moitas veces falamos, mirade, eu creo que aínda escoito, eu vexo moitísimos programas de cociña, Lidia, moitísimos, porque primeiro aprendo un montón de outros compañeiros, ves técnicas, paso, tal, e canto máis compañeiros falo, mellor. Agora teño aquí a Miguel comigo e tamén vas collendo cousas del, non son diva co aceite. Vale, o máis importante para min é escoitar moitísimo, pero pode escoitar dun cociñeiro como Miguel, que é un profesional, ou dunha boa. Dame igual, todos saben moitísimo. E cando fales, hai como unha lenda urbana rarísima de selamos a carne para que os xugos se queden dentro. Que eu creo que ata teño dito tamén, non hai ninguna... Non é certo. Non é certo. Non é certo. Pois tamén pensaba que gardaba os zumes. Non gardo os zumes, non. Se rebozamos, poderíamos gardar, depende do rebozado, os zumes e depende da cocción. O que fai é dar sabor, única e exclusivamente. Esa relación de mallar que falamos moitas veces, ese tostado, saca uns aromas diferentes, saca uns sabores diferentes tamén e, polo tanto, vai a condicionar ese sabor dese guiso final. Pero dos zumes, nunha cocción de 2 horas como vai vir hoxe, non hai zumes que vayan, hecho que hai. Vale, entón, aquí o que facemos é o seguinte. Veña. Quitamos isto por aquí, imos remexer todo, e unha das cousas leva un chisquiño de aceite e unha das cousas pasa a manteca de cocho. Que non se fai en moitos sitios, pero isto é truco do almendruco, aí non podo dicir que mo contou, pero digo positivamente, e máis porque aprobei non unha, nin dúas, nin tres, senón moitísimas veces que a fai desta maneira, e para min é un auténtico manxar. Polo tanto, a min non me dixo que non o podía contar. Eu non podo contar de quen mo dixo. Xa está. Non te me enfades, pero un pouco de manteca de cocho aquí. Xa veredes agora como vai ir a historia. O primeiro que fago isto. Vale, vou darlle un pouco de pementa por ambos os lados, pero tamén un chisco desa salciña. Ímola a cortar agora mesmo, xa veredes que isto vai ir de contado. Mirade. E imos facendo tamén, así, un pouco de tempo para que despois ese aceitiño que non se queime, pero que este ben quente, por eso de selar. Que agora xa sabemos que non é por zumes, Veña, xa sabemos algo máis. Que os guisos, ademais, sempre comentamos que é unha elaboración que vai moi ben para quen ten que cociñar con antelación, a xente que cociña o día antes, sí. Que se non temos moito tempo que podemos facer na Ola Express tamén. E na Ola Express guisa moi ben, o único que pasa que na Ola Express, sabes o que che diría eu? Que sí que entonces abridaría se quero que me quede enteira. Pero isto, Lidia, pues gústame que digas eso. Isto tamén é por algo visual, para que quede o cachiño máis enteiro e tal. A receita, a nivel nutricional, a nivel sabor organolético, vai ser exactamente igual na Ola Express e tal, inda que se remexe un pouco máis a carne, inda que se rompa. Pero sí que é verdad que esta carne ten bastante coláxeno, neste caso, se a metes na Ola Express e tira pa diante e a coces un poquinho de máis, podes romper un pouco, pero a nivel visual, estou a falar, veña. E que tamén, se queremos facer como batch cooking, falamos moitas veces de cociñar para toda a semana, cando non temos tempo, conxela moi ben os guisos, é algo que desconxelado tamén queda moi ben. Totalmente de acordo, queda ben, queda non só ben, sino que eu creo que estas remexidas de carne, este tipo de cortes, este tipo de guisos, mellora co tempo, e mellora cando está requente, é dicir, ti tes todo isto feito e vai mellorando perfectamente. Mira que maxase. Sí, por suposto, ti podes facer non Ola Express ou tal, ou facer máis cantidad, despois ir conxelando, e cando volves a meter, digo, moito sabía isto, sí, moito sabía. Xa verás como así. Déxame limpar un momento as mãos. Sabes que moita xente non guisa, sobre todo xente que intenta mellorar hábitos, non guisa porque pensa que para comer dun xeito máis saudable, dun xeito nutricionalmente máis interesante, hai que cociñar como a prancha, no? Ou cocido. E pensa que os guisos non é algo que teñamos que incluir ou incluso que temos que evitar. Pero ao final, a elaboración, o guiso non ten ningún mal. E despois podemos perfeccionala, digamos, non me gusta a palabra, perfeccionala, aumentar o valor nutricional, vale, tamén facendo cambios. Ao final, si os necesitamos, por exemplo, que non queremos facelo con carne vermella, pois facemos unha carne branca, ou facemos con peixe, ou facemos con legume, ou facemos que non ten moitas verduras, pois engadimos máis verduras. Que a pataca, que queremos máis fibra, botamos ya tona ou arroz ou empregamos integral. Claro, sí, antes hai moitísimas posibilidades, totalmente de acordo. Un bo aceite de oliva, quero dicir, non ten ningún mal guisar, non? Que pensamos que temos que comer como comida insípida,
para comer mellor e non ten nada de certo. Sabes o que pasa? Que moitas veces guisábase, isto pode ter que ter un pouco de razón, guisábase moitísimo aceite, non? Quedaba como todo moi enchoupado. Entonces, pode ser que alguén diga, bueno, pues desta maneira, os guisos son algo que son moi aceitosos. Non. Bueno, Depende do aceite que llevotes, non da non hai elaboración. máis, non se pode dicir mellor, tal cual. Pero déxeme cortar este cachiño, estes son así ben bonitos. Estos son os do chef, Vale, pois sí, por suposto, eu primeiro penso que guisar. De feito, imos guisar hoxe cun chisco, déxame outra vez limpar as maus, cun chisco de tal, porque teño a grasiña de xabón. Pero falamos moitas veces, eso do guiso, das verduras que empregamos, dunha cousa e doutra. Eu creo que guisar ten eso de emblemático e tal, pero de pouco saudable eu non entendería xamais, o sea, eu non o collo, pero seguramente porque veño dunha cociña de moito guiso, vimos de tal, pero en outras civilizacións quizás é moito menos tamén, Pero moita xente, sobre todo, que falamos moitas veces, persoas dietantes crónicas, non? Que fixeron bueno, dietas, claro. E como teñen asociado que é prancha cocido. E se me sabe disto, estou facendo mal. E máis, non. se desfruto, estou non facendo mal. Se me sabe rico, será que non é bo. Eso é unha crenza que ten moitísima xente. Sí, home, claro, porque sabes o que pasa? Se ti é verdad que te dedicas a comer un pouco de apio en cru e tal, que eso que che dixeron que era o que estaba ben e sabe mal cando probas algo que estaba... Non, estamos no estache bo para cociñar saudablemente e cociñar con sabor, Claro, o sea, home, solo faltaría, é rico, sobre todo, gústame iso. De feito, nunca se debe desvincular o placer de comer da nutrición, nunca, non? No, porque eso creo que traballa en contra de que dis moitas veces da adherencia e sobre todo do que podo levar no meu tempo. O padal acaba, senón, mira, sabes o que pasa que vexo moitas veces eu tamén? Eu, mira, de manteca tampouco preciso nada máis. Sabes o que penso moitas veces? Que a xente que fai moita tal, fai o efecto que chaman yo-yo, non? Isto de son un dietante crónico, ahora fago isto, como moi metido no meu gan, non tomo ninguna pataca, non guiso, non vai a ser que saiba ben a comida, non fago isto, non fago outro, e de repente, que pasa? Pasa que a xente esa cánsase tanto que acaba despois comendo patacas fritas e gominolas ás 4 semanas, como en plan compulsivamente. Eso tamén pasa, verdad? Pasa moitísimo que a comida cumple moitas funcións. Hai unha función hedónica tamén, especialmente as persoas que non teñen o disfrute no seu día a día. Por exemplo, se o noso día está cheo de obrigacións e non temos espazo para disfrutar, ás veces o único que temos para disfrutar é accesible é a comida. E moita xente incluso se nega ese disfrute. Por exemplo, é moi típico de luns a venres, non? Pois veña, facemos comida de supervivencia, non? Catro cousas que nos quite a fame, ate a fame e xa está, como se fose un trámite comer. Chega o fin de semana, temos tempo, claro, todo o disfrute que nos negamos entre a semana é como veña, sobreconsumimos, non? Certos alimentos. Eso que falamos tamén outro día que falaba eu do Happy Meal que chava. Sí, é verdad. Pode ser que a xente... Eu creo que simplemente é un problema de educación, non? Moi probablemente, en plan de non saber un pouco tal, porque cando me dis a min se me di alguén que guisar engorda, digo, pasou algo na cabeza, botache un... Igual caeu da cuna, eu que sei. Ou directamente alguén lle dixo que pensaba que era iso, porque ao final acabamos escoitando tantas cousiñas que non sabes moi ben por onde meterte. Xa falamos algunha vez que non hai alimentos ni elaboracións que engorden. Que licuá. E aínda que lle botases moito aceite de oliva, un aceite bo, que non vai a perxudicar de cara a nivel cardiovascular, é unha comida que sacia máis. Se ti comes dun xeito intuitivo, a modo, atendendo aos teus sinais de saciedade, pois con menos cantidade xa te sacias. Pero creo que esas técnicas, Lidia, falas moito delas, pero a xente que ten eses problemiñas ou que non ten esa relación ca comida, o que lle costa directamente falar consigo mesmo mentras come, verdad? Nese prato. Quizás casi é moito máis que a receita en sí, que tal, senón é o seu consumo e como consume, como se ve el cando consume. Eso tamén, eu canto máis escoito falar a profesionais como a ti, empezo a ver que moitas veces o problema reside nun mesmo ca súa comida e ca súa historia. Neste caso, mirade, eu estou facendo unha receita que para min, directamente a comida, eu igual xa son unha persoa, pois, gustaríame ser da media, vale? Da media no tema da comida, que a xente non tivera problemas, porque ao final traballo cociñando, non? E intentando que a xente lle guste cociñar e que a xente diga, oxe atrevo meu, con ese guiso de tenreira que fai tempo que non comía, que me facía miña abuela, calquer cousa, hoxe tamén me quero atrever eu. E que sexa sinxelo. Pero despois penso moito nesta xente que dende pequena non disfrutou da comida. Eso non me pasou a mí. Eu comín sempre como tal, son de bodente. Pero eu coñezo a xente que antes non comía nada e que agora foi moi vendo tal. Pero é porque é algo educacional, é o que seguía dicindo antes. Creo que quizáis, neste caso, sí que deberíamos darlle
Se tes algún problema ca tal, vai un profesional, fíjate, o que che vou dicir xa directamente, vai un profesional, intenta que se algo non é o que ti estás de acordo con como mal, non me encontro ben co meu corpo, tal. Vai un profesional, xa verás como seguramente con 4 ou 5 consellos, porque unha cousa falalo aquí e outra cousa é meterte na cabeza dese alguén, non? Que non é tan moitísimos sinxelo. condicionantes, non? Ás veces nos quedamos ca punta do iceberg que é como comemos e non imos ao fondo de por que facemos ou dende onde facemos esas seleccións alimentarias, que nos condiciona a, non? Que onde hai que poñer máis o foco. E cando falo de disfrutar, non me refiro necesariamente a que a xente coma aborrecendo a comida necesariamente, sino que ás veces simplemente buscamos algo que nos sacie, pero non que nos satisfaga. Sí, o sea, que non quero disfrutar, eu quero enchelo buche, non, pero que este ruxe, dame igual o que sexa, non? E sobre todo a xente que come sola, como para min calquera cousa, non? Xa mato a fame e xa está. E despois pasa que, claro, buscamos ese placer pois noutros alimentos. Noutros alimentos e despois, pero que un pouco che dicía eu, que van cambiando. Mirad unha cousa, ahora que xa falamos moito, que estamos dando importancia, porque creo que eu falo moito desto tamén, porque Lidia saca o tema, entendo que Lidia sempre está afiando nos problemas que ve a cotío, non? Que ao final é que eu vexo moito máis isto que xente celíaca. Sí, vamos, sí, celíaco xa sabe o que é, ademais xa sabes o que tens que facer, non comer gluten. Pero noutros problemas son igual máis difíciles de barallar e traballar con eles, non? Que é un pouco onde queres ir. E nós, o que intentamos aquí facer é que todo sexa un pouco sinxelo, pero que tamén ti teñas na túa cabeciña como se fan as cousas. Por lo tanto, agora imos facer un pequeno resumo, vale? Para non poñernos así moi técnico con estas cousas e tal, pero que todo o mundo saiba que a relación ca comida é algo tan importante como que comemos todos os días, que é isto que digo sempre, vale? Traballo non che vai faltar, eso se cho digo eu a ti, porque comer comemos todos os días, é igual que do cociñeiro. Pero por desgracia. Exactamente, bueno, hombre. Entón, o máis importante, cando falamos de disfrutar, se algún non disfrutou da comida, algo está a facer mal. Aí cho digo tamén, algo está a facer mal. Mirad aquí, rapidamente. Empezamos a selar un pouco a carne, hai caches un pouco máis grandes, e sacamos xa estos tostados. Os que son un pouquiño máis pequenos, ímolos sacando xa para isto de contado, vale? E imos acabar de selar un pouquichiño máis, un par deles que andan por aí, eso é, dándolle unha volta e coidado con tal. Mirade que con ese lume medio alto non sacaron xugos, a carne vai mermar un pouquichiño, pero se ves, non se está a cocer nin nada. E o que vou facer, o que estou facendo, é unha pequena bresa, vale, con este pelador, que por certo non me gusta nada, vou non cambiar despois para as patacas, pero bueno, ahora xa me metín con el. Pero a veces que hai utensilios que eu creo que a puntiña eu acababa antes xa. Pasa que empecé aquí con ele e dixen, vou probar, vou a dar unha oportunidade. Acabou esa oportunidade, pelador. Contigo non te quero máis. Vale, mirade, aquí, isto, facemos algo así, temos todo listo e a bresa, hai unha das cousas que contábame un pouco, o que me pasou un pouco a receita, non? Neste caso, xa estou adiantando que era un home, pero unha das cousas máis importantes decía, bótalle un pouco de cenoria porque vai trabar na salsa. Eu vou como un misil. Pero vai a quedar inteira ou vai a ir? Non, despois vamos a coar, vou a empregar para outra elaboración ou empratala se quero, pero que quero despois reducir un pouco a salsa, porque isto vai ser unha demi-glace das que se facía antes, sen problema ningún. Así que, mirade, eso, aí temos a carne guisadinha, pona aí por outro lado, que despois dentro un anaco vamos con ela. Un par de allos, temos un pouco esa manteiga, e o que facer rapidamente, xa veredes, é coller, isto vai ao grosso. Por qué? Porque como che dixen que iba eu despois a coala, non preciso que sexa moi tal, pero sí que preciso que este que faga salsa, porque a salsa hoxe vai ser o detonante de todo. Fixaros que agora o noso traballo foi selar un pouco a carne con un pouco de manteiga de cocho, vale? Meterlle sal, pimenta e nada máis, e selar. A partir de aí xa temos como ese pequeno repouso deses tostadiños que ten a nosa ola e temos unha bresa de verduras maravillosa que imos ir metendo xunto, evidentemente, ca carne, mirade. E isto tamén, No meu imaginario de guiso de tenreira de festa están os chícharos e está o pemento morrón a hora de servir na bandexa. Sí, enriba de cada anaco de carne o pementiño. E un pemento por riba, que tal cual. Escoita, tal cual. Pois hoxe nin pemento lle vou botar, porque o meu cometido é empregar un pouco a técnica que me comentaba, que vos comentaba que quería falar, que é un pouco esa salsiña que se vai facendo co tempo, con tranquilidade, con estas historias, e sobre todo, vale, como unha carne ten que guisar durante un par de horiñas xunto con eso, e como diso vai a sair tamén unha cousa tan maravillosa como un caldo que vai facer as patacas. Por lo tanto, mirade como vai a historia. Vou subir lume aquí, vale? Isto hoxe non ten que tostar moitísimo.
Vamos a sacarlle un pouco de sabor, evidentemente ten lume forte. Imos meter, pero se me pasas os mollos, os viños xa por aquí, eses caldos que lle chaman en algunha parte, xa vamos ter todo perfectamente. Estos son verduras, mira, aí tes unha tixola chea de verduras. Moita xente non conta isto como verdura. Claro, e despois, isto, eu co... Pero como vai cocer, vai quedar con todo o sabor, isto despois pa unha crema, é unha maravilla. Ti falas moitas veces da crema de cabazo ou de cabaciña, non? Isto, conxelador, bota, tritura, e bótalo despois aí, creo que en 10 minutos ter feito, porque unha cabaciña canto se coce, Lidia? En 5 minutos está cocida, metes isto, metes unha turmis, algo tal, tes unha crema feita ao instante. Vale, aquí, un chisco máis de sal, témolo listo, un chisquiño, por suposto, de pimenta, tamén hoxe nin ervas, porque eu non emprego nada, pois ti non empregas nada, eu tampouco. E nós quedamos aquí facendo o seguinte, tostesterreando un pouco, mirade, eses viños rapidamente, ti dirás, pero por que os dous? Un toque cítrico e un toque a madeira. Truco do que me dixo, aí non digo nada, as receitas son universais, familia, facedeme caso. Entón, nós imos facer algo así. Imos deixar ferver isto 2-3 minutos, volvemos a meter carne, vale? Volvemos a meter un pouco de caldo e deixamos que guixe un ratiño. Mentras, o que fago eu é empezar a pelar patacas. Pois xa che dixe, mira, isto, Lidia, isto non o collo nunca máis. Non o quero xa. A mí tampouco me gustan nada eso, sí. Non, son de puntilla de toda a vida. O que traballa co coidor e tal. Pois, mirade, unha cousa que vou facer é que isto, a xente nova vai me dicir para, ese era o truco, de verdad, solo eso. Mirade, o truco máis importante para unha pataca é que esta ímola fritir, vale? Fritir en aceite ben quente, 1 minuto, codia, vai quedar crúa totalmente. E con ese caldo que me vai dar a carne despois da cocción e despois de todas as cousas, ímolas cocer. E van quedar como unha capiña, esa mítica pataca amarela que dis ti, pero está frita, está confeitada, está cocida, pois está un pouco de todo, pero sobre todo o máis importante é que vai estar feita con eso. Así que, deixademe aquí un anaquiño de nada, indo pelando patacas, vale? Eu creo que vou meter xa un pouco a carne, pelando pataquiñas así bonitas, que poden ser perfectamente un pouquichiño máis grandes e cortalas á metade. Pero estas, que son as geishi que lle chaman, son unha pataca de gornición bastante tal que xa podemos encontrar últimamente e non son moi fariñentas e para fritir e despois cocer quedan maravillosas. Mirade que eu o que estou a facer é directamente darvos un pouco de carrete mentras pelo, vale? E mentras fago isto, porque aquí o único importante é que agora ese viño vai evaporando un pouco. Ai, Dios mío, que cousa chula. Pois vou a meter a carne directamente xa aquí, que se vai acabando de facer 5 minutos máis. Caldo, cerramos a 90 minutos, máis ou menos. Un chiquilichasqui dos longos hoxe e voltamos. Ai, Dios mío, xa estou acabando nesta historia bonita. Mira, mira que cousa chula, mira que pataquiñas. Por favor, aí che van. Antes vanse tostando, van facendo unha tona pequeniña, vale? E que o importante de toda esta pataca, que agora, cando está así tostadiña, se empeza a cocer. Por qué? Porque vai facer como esa historia que che dicía antes, que está confeitada. Non, o que está é ben rustridiña, son patacas pequenas. Isto tamén é importante, vale? Vou apagar o lumen, que xa non preciso máis. Por que digo que é importante? Se ti colles unha pataca moi grande, non vai fritir así, xa o primeiro. Temos que cortala. Se a cortamos, non vai pasar nada, pero depende das aristas que teña, vai cocer, vai soltar almidón. Por lo tanto, se é redondiña, parece unha tontería, pero van quedar pretiñas, xuntas e por dentro melosas. Que estamos a facer, polo tanto? Meterlle unha codia á pataca exterior que faga como de recubrimento, como de cazadora desa pataquiña, desa melosidade interior que vamos poñer despois. Vale, mira, esta xa se me estaba tostando demais. Aí che vai. Polo tanto, agora o que fago eu, por agora non empreguei sal, nin empreguei absolutamente nada. Por qué? Porque esta pataca o que quero que se coza, vale, no caldo no que se coceu a carne. E aquí empeza outra cousa importante. Por eso o tema da manteca igual algo funciona, porque ten un sabor característico. Se non emprego manteca, emprego aceite de oliva virxen extra, vai pasar algo? Non, xa xo digo eu tamén. Pois isto, o único que ten que é cocer un pouco máis para que quede un pouco como máis melosiño, non? Mirade, porque quero que vexades un pouco a textura do caldo, vale? Mirade isto, por favor. Ven aquí, Pablo, mira. Esa textura que xa fixo un pouco de viño tinto, un pouco de viño branco, esas verduras todas, verduras que, por certo, están aquí, como dicíamos antes. Imos tirar isto.
Non. Nin de coña. Primeiro, porque algunha destas pode ser para guarnición tamén valería, vale? Inda que eu hoxe creo que non a vou poñer, pero isto eu non tiro absolutamente nada. E se facemos unha cousa, primeiro xa é meter esta oliña aquí a lume, por qué? Porque mirade, o seguinte que nos queda por facer non é outra cousa que botar as patacas enteiriñas aí, sen queimarme moitísimo mellor, vale? Quitamos o aceitiño pouco que podían ter, e o que imos facer nós é colocalas aí, que estén máis ou menos xuntiñas. Se temos unha tarteira un pouco máis ancha, porque temos máis patacas, vale ben, porque isto, cando se fai o día da festa, Lidia, na túa casa non sei, pero na miña casa é un perolo así. Pero un perolo así. Depende de cando Todo o mundo quere encher, como que non? Vale, e aquí hei de ter unha destas, e o que fago eu, que isto está saborido non, o seguinte é cocelas aquí, mirade. Isto vai ser a maravilla total dunha gornición, no que eu, que son carnívoro, non sei se me gusta máis as patacas que a carne asada. Eu teño claro, Ti sí? As Ti vas as patacas. patacas, bueno, xa o vin, cando me dixeches así, ti vas as patacas. Pois mirade, non deixo que afunden de todo, tampouco. Vou a movelas de vez en cando, vou a darlle agora ben de lume e vou unas tapar. E aí vanse facer agora 20 minutos, 25 e 30, van a aguantar moitísimo. E se as que deixan aí como infusionando despois de 20 minutos un ratiño, desto que se fan ás 12 da mañá, e ainda por riba deixase un pouco, vas a ser un mermú e volves, as patacas están maravillosas. E mirade, caldo feito desa verdura, e para que vexades tamén ese puntiño da carne, que despois valo ver, temos así para que non se vaya calorciño de todo, vale? Pero mirade, por favor, esta carne que se desfai totalmente. Mira. Por eso vos digo moitas veces dos cachos máis ou menos grandes. Coidado, porque se facemos cachos un pouco máis pequenos aínda, xa van deixando de todo. E esos músculos van rompendo polo propio tema natural. Senón, hai que bridar. Pero mirade como apreto, e como sai ese liquidiño. Isto vai ser unha auténtica maravilla. Chisquilichasqui, montamos isto reducindo o caldo cunha salsa que vai parecer chocolate, carne, pataca, cenoria se queremos, senón non. Tenreira guisada do Estache Bo. Hoxe cociñamos tenreira guisada con patacas. Comezamos alpementando e untando a carne cunha pouca manteiga de porco para cortar en anacos e selar nun chisco de aceite. Ao mesmo tempo que picamos as cebolas, os dentes de allo e as cenorias para dourar uns minutos e de seguido incorporar o viño branco e o tinto, deixando que evapore o alcohol para volver a incorporar a carne xunto co caldo e cociñar unhas 2 horas. Tras ese tempo, separamos a carne e coamos o caldo, onde coceremos as patacas enteiras previamente fritas para crearlle unha codia dourada e deixar cociñar ata o punto perfecto, empratando o conxunto e que comece a festa! Trucos, truquiños que teñen todos nas súas casas e na miña, no Estache Bo, hoxe tivemos o truco da tenreira guisada. Pero escoita, sei que moitos de vos facédelo incluso moito mellor que a min. Así que, os que non sabedes, atrevédevos cun xarretiño medio guisado con esa cebola, con esa cenoria, eses viños e, sobre todo, un bocaldo dos nosos. As patacas, feitas ca propia grasiña, co propio caldo desa carne, e temos a tenreira guisada do Estache Bo. ¡Auriño!